Veña, imos acompañar agora unhas enfermeiras da área sanitaria de Ourense. Cada mes traballan para divulgar entre a xente maior como afrontar as enfermidades máis comuns, como a diabetes ou a hipertensión. Estes días, por exemplo, están impartindo obradoiros en Chandrexa de Queixa. Vistes que as feridas van por presión e por cizallamento. O cizallamento é iso, é o de arrastrar, vale? Entonces así o que arrastra é a sábana, non vos. E facedes os menos daño na espalda. Máis de media dúcia de mulleres e un home de Chandrexa de Queixa aprenden de xeito práctico como facer cambios posturais para evitar danos na pel dunha persoa encamada. Debido ao envellecemento da poboación que temos e a dispersión xeográfica. É unha maneira de acercar a saúde a eles, os servizos que temos e empoderar a poboación de maneira que les sexan capaces de exercer uns cuidados de calidad, que se sintan seguros e darlle un pouco estrategias e técnicas que a veces lle faltan. Normalmente aquí no rural os enfermos cuidanse na casa. Hai persoas que encontranse que teñen un enfermo non saben como actuar. Porque, lóxicamente, mobilizar a unha persona durante moito tempo, ou mellor durante anos, pois ao final pode repercutir tamén na saúde do cuidador. E estes talleres son moi importantes precisamente para eso, para ensinarnos como temos que coidar e como temos que coidarnos. Al tener tiempo, que es un valor importantísimo hoy día en la sanidad, podemos hacer una atención mucho más personalizada. Demandas enfermeiras, especialistas en medicina familiar e comunitaria e os equipos médicos reciben as ferramentas necesarias para coidar un enfermo e tamén para detectar, controlar e previr as enfermidades máis comuns entre a poboación. Por exemplo, o mes de xaneiro dedicouse ao EPOC e á inmunización. O mes de febreiro vais a dedicar aos cribados poboacionais e aos pacientes polimedicados. Y luego seguiremos por otras patologías crónicas como diabetes, como hipertensión.